cama nun clavo. Saco traballo, ¿eh? Precios bastante menor que en Galicia, os gobernos toman medidas eficaces para solucionar o problema do carácter ausente, poñendo 600 millóns de euros sobre a mesa e chegando a acordos coa industria de distribución para mellorar os prezos. Diante do esforzo elevado, o día 12, agradecer aos alcaldes que están traballando con nós. Nos están dicindo agradecer o todo pacífico da manifestación, que todos cumprimos, ao final de contas isto é reivindicar o que nós pretendemos conseguir. Agradecer en especial ao noso Concello Mazaricos, aos demais todos, pero nós ali cumprimos o 100% dos comercios pecharon